e para 10 igrexas ben vellas, un só crego, co digno espírito de ser, que sostén a esperanza dos que nunca creeran. A Galiza das vaguas na choiva, da néboa enfeitizada ao encender e adormecida, a do lusco e fusco, a do forno de leña, a da vendima e a dos contos de meigas, a da recollida da erva e a da malla na eira. A Galiza que planta e planta árbores tardías para poder xubilarse, ou por si acaso. A que fai a matanza do porco, porque non quere morrer sen ela. A que presume de lacón, caldo e patacas e adoece polo pulpo na cociña de leña. A Galiza do pan centeo cocido en forno de pedra. A Galiza da xente que traballou ata deslomar os osos. A Galiza heredada dos nosos antergos. O Pepe, a Anita, a Marisa, a Remedios, o Manolo, a Maruja, a Rosa, o Manuel, a Arminia, o Fernando, a Filomena, o Javier, a Visita, o Paco. A Galiza dos que aínda son e a dos que tantos quixemos.